Había algunhas maneiras de peregrinar verdadeiramente curiosas, tamén admitidas por a Igrexa. Por exemplo, se alguén fixera un voto ofrecido de vir a Santiago e non se encontraba en condicións por enfermedade ou outras circunstancias, podía enviar a outra persona na súa representación. Coñecíase como peregrinación por delegación ou peregrinación vicaria. Tamén era admitida a peregrinación encomendada no testamento. Dábanse casos nos que a persoa que fixera a promesa de vir a Santiago morría sin cumprila. No seu testamento soía encomendar a un heredeiro que peregrinase no seu nome antes de facerse propietario da súa heredanza.